Xa sabedes, sede honorables. Non falledes a moral na miña ausencia. Sempre me despiden así. Teño que aprender que significa este xesto. Eu non fun Jenny, non? Eu son Ignacio. Encantado. Que foi? Un ourizo que cruzaba, case o pillas. O que? Unha ratapunti! Yo, que canaló! Sen pasarse. Hostia, unha araña. Tino, non é? Vaya hembra. Meca. Perdón? No, que Tino Hernández, para servirle a Dios y a usted. Gracioso. Eu son Jenny. Marchamos. Gracias que ti te eres guapa. Ah, que vas ti diante? No, o que pasa é que iba eu porque cheguei primeiro. É igual. Non, de verdade, vai ti. Da igual, Non, veña, que pasa. de verdade que vai. O que carallo. A min tanto me ten, vai ti, de verdade. Toma, ala. Pois dixo que era aquí, e que era moi puntual. O mellor pasoulle algo. Nalgúnas culturas, a impuntualidade é motivo de delito. Que culturas? Nalgúnas. Bueno, carallo. Cando va canando leite pola mañán, mala de dar pola tarde, Non, grazas. Non queremos clines. Son eu, arranca. Tía, estás ben? Ah, sí. Podíamos xogar a coñecernos. Cando queiras, Cada un di o seu nome e despois di algo sobre si mesmo. Por exemplo, eu son Lúa e penso que o máis importante é vivir en armonía co universo e os seus habitantes. Por iso, son mestra de relaxación hinduista. Reláxate e respira. Respira. Que respires, hostia! Non podemos deixar que o sistema capitalista nos impida apreciar o importante que nos ofrece a natureza. Non sexas esclavo das corporacións. Pois, se che gusta a natureza, bichería, estás invitado a miña granxa cando queiras. Sen tocar, que as mans van o pan. Bueno, tranquiliña, relájate que xa así a lavar ahora. Non ves que andiven no esterco? Pois a miña granxa está no Porriño. A vida é tranquila. Ali respiras aire puro. Os meus traballadores son como da familia. Encántame a natureza, os animais.
vida é como unha vaca. Hai que apretarlle ben os tetos para sacarlle o proveito. Eu son Oli e son un tío tope legal. Tío, enróllate aí, está firmado por toda a plantilla do Celta. Mira, está ben, ademais, mira. Canto me das, a ver? Gústame traballar coa peña e servir as súas necesidades. Hola, escoite, con esta olla a presión con capacidade para 12 persoas vostede pode cociñar para toda a familia, Non teño familia. Deixo-me a moza que deixa en curro. Só penso en acabar con todo cortándome as venas. Entón case mellor estes coitelos cromados que non se oxidan co sangue, É para despois. E ti, Ignacio? Eu son un perito de accidentes. Son un home de familia. Amante, esposo. O meu home! Agóchate! Rápido! O miquiño? Pensei que tiñas clase de guitarra. Non podo tocar. Manqueime este dedo. Un pai vixiante. É un traballador completamente respetado. E ti, Jenny? Pois eu considerome cool, trending topic, unha muller de hoxe en día. Como a Oli gustame a xente, vaime o rollo benéfico, Caritas, Stradivarius, Lamborghini... Sobre todo, capitalista e de boa familia. Polo delito de branqueo de capital, o acusado deberá elixir entre 1,5 millón de euros ou 10 anos de cárcere. Papá, non sexas parvo, colle os cartos. Tranquilo, Cari, estou aquí. Mire usted, yo hice lo que tenía que hacer. Los negocios son los negocios. Entón ti chamaste Jenny. Ye. E ti és perito de accidentes. Pois dame que me confundín de carro, tíos. Que? E teus pais teñen moitos cartos, non sei. Que? Tes que levar o paquete á dirección de Madrid que ponga nota. O contacto agardache na estación. Non nos falles. Ou iremos por ti. Que facemos? Dalle gas.
cal de vos é o que ten unha granxa? Cada día contra un muro presente. Futuro espérate en autovía, línea recta, como si fuera perfecta. Dime, Dios, días cada día contra un muro. Futuro espérate en autovía, línea recta, pensando que la ciudad era perfecta. Sempre contra vento, dame lume para non tanto. Sempre contra vento.